Con 31 casos activos e unha incidencia acumulada de máis de 250, o Concello de Vilanova mantense no nivel alto de restricións. Hostalería só en terraza e o 50% de ocupación e a mobilidade limitada aos concellos que teñan a mesma incidencia, o que fai que só estean permitidas as visitas a Cambados na comarca do Salnés. 9, 10 días bajando, ya. De esta meseta que hubo aquí, estábamos bajando, pero aquí hubo unos repuntes, fueron casos familiares. Tuvimos cuatro o cinco familias donde además debe ser con la variante británica se contagiaron todos y ahora falta hoy, pero hoy baja uno más ya. Entonces, ¿cuándo se cambia de fase? Pues muy sencillo, cuando se llega 100, 200, 250. Cuando estemos a partir de aquí, cambiamos de fase, que es la situación que están los ayuntamientos de la comarca que tienen tráfico libre, ¿no? O alcalde confía en manter esta tendencia á baixa que comezou na fin de semana, un descenso que, como sucedeu en practicamente todo o resto da área sanitaria, viría acompañado dunha relaxación das restriccións. Que yo creo que incluso se va a acelerar más, pero eso es una suposición, porque en cualquier momento se infecta un miembro de una familia, infecta a todos y subes cinco de golpe. Ese riesgo, cuando hablamos de cifras tan pequeñas, de 5 o 10 personas que en ayuntamientos pequeños te mueven las estadísticas, estamos pendientes de eso. Puede haber un repunte un día o tal, pero la tendencia es francamente a la baja y bueno, yo creo que tiene buena pinta y que pronto podremos cambiar ya de fase. Co avance da campaña de vacinación para Durán, a pandemia está a entrar na súa última fase. Por iso pide responsabilidade aos veciños, confiando en que o verán e o Xacobeo poidan transcorrer con certa normalidade. Aquí cerramos pronto antes de Navidades, bajó y tuvimos las Navidades normales para hostelería, que le fue bien. Fue de los pocos ayuntamientos que estuvimos abiertos hasta las 11 de la noche. Entonces ahora estamos pues en marzo, estamos a día 8 hoy, ¿no? Sí, día mujer. A 8 de marzo, pues si cuadra para a partir de San José, del 19 o tal, ya podemos estar haciendo una vida prácticamente normal. Esta fin de semana tamén se coñeceron os resultados do cribado que realizou o Sergas na vila os pasados días. As PCR feitas detectaron 4 positivos entre as 1.348 persoas que se achegaron a participar na proba. A convocatoria dirixíase a vilanoveses de entre 50 e 65 anos, 1.883 persoas no municipio.